A ostra plana sempre tivo un importante valor comercial en Galicia. Pero, a partir dos anos 60, a súa presenza de xeito natural nas rías diminuiu alarmantemente. Ademais da sobreexplotación, a presenza de parasitos, como a martelia nos anos 60 e a bonamia nos anos 80, acabou por provocar unha caída drástica na produción. Este fenómeno natural no Atlántico fixo que se recorrese a sementes de outros mares, pero a bonamia segue a frear a produción. Un programa marco da Unión Europea, coordinado polo CENMAR galego e do que participan 7 países, pretende establecer as bases científicas e as ferramentas técnicas que permitan recuperar a produción ostrícola en Europa. O Oyster Recover é un proxecto comunitario con un total de 16 entidades participando, no que hai organismos de investigación importantes a nivel europeo, un colectivo de asociacións empresariais e empresas pequenas tamén interesante, e no que o que pretendemos é, bueno, pois, obter unha serie de ferramentas que a medio prazo poderían levar a recuperación da produción de ostra plana, bueno, pois nas zonas onde principalmente se ten producido ou se ten mantido produción de ostra plana a nivel europeo e, por suposto, aquí en Galicia. No cima de Vilanova de Arousa, o investigador Antonio Villalba e o seu grupo de traballo están a buscar esas ferramentas que permitan a recuperación da ostra plana tanto nos bancos naturais como nas bateas. Xa que acabar co parasito resulta inviable por estar moi acomodado ao medio mariño, os investigadores están a identificar algunhas estirpes de ostras que resultan resistentes. O criterio de selección tradicional é escoller como pais individuos superviventes no medio natural. O que buscamos é identificar senes, identificar proteínas que confiren resistencia. Entón, buscar individuos que teñen eses senes marcadores de resistencia, esas proteínas marcadoras de resistencia, e utilizarlos como reproductores, co cual non hai que esperar a saberse despois de 4 ou 5 anos o individuo é resistente, senón xa identificando que son individuos portadores dos senes interesantes e utilizalos inmediatamente como reproductores cando acadan a madurez sexual, co cual acurtamos cada xeración pois en torno a 3 anos. Co apoio de xenética das poboacións da Facultade de Veterinaria de Lugo e de diversos centros europeos, levan xa identificados uns 8.000 xenes, dos cales, duns 5.000, supónse unha posible reacción coa inmunidade celular das ostras. En este momento, efectivamente, xa temos unha colección de xenes moi importante que se expresan nas células responsables do sistema inmunitario da ostra. As ferramentas biotecnolóxicas comezan a ser unha realidade nos últimos tempos na investigación de moluscos. Traballando cos xenes descubertos e comparándoos cos que posúen as estirpes máis resistentes, así como recorrendo as proteínas implicadas nos procesos de inmunidade, o traballo pode completarse nesta primeira fase en menos de 2 anos. 3 son os centros europeos que están en fase máis avanzada. Desenvolvéronse 3 programas piloto de 3 programas de selección xenética en distintos países. Un deles en Francia, outro deles en Irlanda e outro deles aquí en Galicia, no noso centro. Entón, froito deses 3 programas piloto, xa temos 3 estirpes de ostra con tolerancia a enfermidade coas que podemos traballar, aparte de bancos naturais localizados en todo o litoral atlántico europeo. A transmisión do parasito de ostra enferma a ostra sá, a grande mortandade no engorde e a dificultade para producir semente son suficientemente preocupantes para seguir a investigar. Pero non abonda con coñecer a xenética das ostras. Compre saber se outros seres vivos son quen de hospedar o protozoo e actuar como vectores,
o que permitirá mellorar os métodos de diagnose. O último paso do proceso terá que se producir coas probas no mar, probas nas que terán que implicarse as empresas. Nos contamos co que ao final do proxecto ter identificados os xenes que confiren resistencia á enfermidade. Entón, o paso seguinte, xa fora do oído deste proxecto, pero inmediatamente sería que as empresas con interese no sector desenvolvan programas de selección xenética utilizando como criterios marcadores estes xenes. E, bueno, no prazo de 6 anos poderíamos xa ter estirpes cun grado de resistencia importante. Tanto nos bancos naturais de ostras como nas bateas, pode realizarse un futuro papel ecolóxico importante, recuperando a depuración que as ostras realizaban nas rías non hai moito tempo.